Non se escoita? Sí, perfectamente. Como che dixen antes, vina, saben a película. Sí. E a primeira vez que a vi, quedeime con todo o extraño da película. Ajá. As esculturas, a música, recordábame. O que se me veo á cabeza foi Costurica. Sí. Dano de referente moitas veces. E hoxe vina outra película. E hoxe parece unha película moi triste. Triste? Unha película de amor. Bueno, ten a súa parte de triste. Unha historia de amor moi triste. Chocoume porque eu viña recordando, pois, ao americano estoupando, a escena do... Sí, os puntos máis exagerados, digamos, non? Os puntos máis exagerados. E hoxe, sin embargo, pareceume unha historia tan triste, esta de que os dous amores dos dous irmáns irrealizables, e, sobre todo, o problema é que, ao mellor, é a realidade. Cando volven á súa... O sea, o seu povo, sí. A súa casa, ao seu povo, xa non existe. Xa. No, sí. Iso, ao mellor, tamén é unha metáfora de guión prevista. Non sei se... Sí, no, desde... Cando planeastes o guión, facíades máis fincapé nesta... No, tivemos mentre facíamos o guión unha disputa grande de si facer máis barbaridades, leválo máis ao extremo da primeira película que ti viche, por decirlo de alguma maneira, ou facela máis a segunda, non? Decidimos quedarnos nun punto medio, non exagerar. A ver, o único que se sale o mellor un pouco así en plan fantasmada é o desembarco, non? O das explosións e esas cousas, o caldeiro polo aire e todas estas historias. Pero decidimos non facer tampouco, sabes, quedarnos nun punto realista, tampouco que se fora unha cousa surrealista porque sí, sabes, o sea, quedarnos nesta... E sí, claro que é un viaxe, realmente un viaxe, se vos dades conta, da costa ao interior e tamén o interior deles mismos, non? Están recordando a infancia perdida, bueno, hai moitos temas que toca aí, non? E si os dous amores que dices tú, un amor de infancia e outro a vaca, que é como unha nai, non? Realmente non son como Rómulo e Remo ca loba, pero con vaca, en vez de con loba. E sí que ten esa parte tenra, nós acuñamos xa a frase de tenrura galega, en vez de terneira, que podía ser tamén as dúas cousas, e sí que ten estas dúas vertentes. E hai quen se queda con unhas cousas e hai quen se queda con outras, bueno, dependendo. Vouche poñer un exemplo para que veas, bueno, si, como decía antes, a levaron a un festival como ese de Corea ou este de Málaga que che dicía moito máis comercial e cada un ve unha historia diferente. Pero vouche poñer máis extremo. En Málaga deron os dous premios, o mellor guión das pelis do festival e o premio da Diócesis Católica de Málaga. O sea, cada un ve o que quere ver. Miguel decía, será porque vou cargando cabrix en todo o camiño. Pode ser que sea por eso. Pero que está... E o ligue entre a Virxen e o... A Virxen o San Roque pareceulles moi puro. Pareceu moi puro. Sexo non había, non? Explícito polo menos. Quero dicir, con eso que sí que está aberto a interpretacións, parece ser a peli, non é unha película xa moi determinada, non? Senón que, como é tan poética, tan onírica por momentos, pues cada un ve cousas diferentes, non? Na historia. Eso a min gusta, non? E que ti hoxe viras outra película, outro día outra, está ben, porque podes ver dúas veces. O sea, son dúas entradas que paga alguén vai non. Está ben. Dependerá do ánimo de cada un, cada día. Eso parece ser. Claro. Cando fixeches, pensastes no redondo que é? Porque a mí pareceu un pouco sísifo, non? Sí, no, o guión é cíclico. Sí, no, o guión é cíclico totalmente. Empeza cunha inundación
que xa non nos daba o diñeiro para facela tamén, e a fixemos en animación, con animación creo que preciosa. É moi fatalista, non? Nunca salen del... Si, non salen do bucle, non? Bueno, pero tamén siguen ría abaixo outra vez, ou nese mar deles, siguen aí para algún día, sabe Dios. Quero dicir, tamén deixamos ese final aberto, si tamén te das conta é unha historia de desencontro. Nunca queríamos, sempre me achacan por aí, joder, que podían encontrarse os alemáns cos americanos ou os Krevinsky, queríamos que, ou, por exemplo, cando veo o Loli final, en vez de que caiga un chaparrón que se atope, pero preferimos deixalo aberto, cada un que vexa o río para onde vai, non? Tamén é unha opción, non? Non sei. E cíclica empeza con eso, unha animación, que creo que é unha animación moi chula. Antes, cando presentaba, Miguel Ángel dixo que eu tiña un estudio de sonido que facía sonorizacións falou de Tripas e Corazón, de Minotauromaquia, e de A Flor máis grande do mundo. Son cortos de animación deste rapaz, precisamente. Si, é o que fixo ese corto. Juan Pablo Echeverri, que para mí é un fenómeno, foi 3 veces aos Goya xa e tal, e levamos colaborando anos. El fai a mí este tipo de cousas e eu fai as músicas e o sonido, bueno, con máis xente, pero vamos, a él. E é unha colaboración. E fixémolo así porque, bueno, tamén facer unha inundación vale, pero tú non sabes o que costou eso. Facer dúas xa era excesivo, non? A do principio xa non... Pero bueno, creo que foi... Non sei, eu fixeno así tamén, porque como os personaxes son tan caricaturescos, tan cómic, me pareceu guai, o sea, ao que intentamos foi ir desde dibuixo hasta que se colara na película real, e creo que está bastante conseguido. Sabes como se mete esos dibuixos na historia, que casi non te enteras, non? Entra así, bastante ben. Bueno, é unha aposta. A veces é negativo, teño recibido alguna chamada de festival dicíndome, oye, que este non é un festival de animación. Joder, espera, mira máis de 3 minutos da película. Cada un ao seu. Sí. Non che parece mal, pero... No. O rollo este do final de funciona, cando vai pasando a sí. Eso é o que... Vale, sí, no me parece mal e explico xo perfectamente. Non vai o avión, claro. No, ti cando faz un... Bueno, esta é a miña primeira película, o meu primeiro largometraxe, fixera moitos cortos e documentais, pero... Entón, tes pánico vacío de teño que meter moitas cousas, de contar moitas historias, non? Entón, esta era unha das tramas que tiña maiores, non? A trama que aínda se desenrolaba máis. O que pasa é que, claro, logo vas facendo a película e dices, hostia, xa teño demasiado co principal, sabes? Pero bueno, ao final o deixei, e o farero e o gardabosques, o Monteiro. Se comunican, en principio a historia esa era como que eles dous fixeran a mili en aviación xuntos e que estaban ca teima de construir un avión, non? Quer decir, un fai os planos e o que dibuxa, que se ve en varias ocasións, e outro é como é o que esculpe o que tal, pois tal. Non se chegou a concluir esa trama, sabes? Sino que quedaron como observadores do principio e do final da historia. Que tampouco me disgusta, sabes? Que quede así aberto. Esta era a idea en principio, de feito cortei algunhas escenas que ralentizaban máis o tema, que sí que se veía a foto dos dous. De feito, tuve que facer os actores collelos de pequenos, de novos, e coller fotos deles e facer como se estuvera metido nun avión de época. Bueno, eso estaba, pero ao final non o metín porque xa me parecía que realmente o importante era o viaxe dos dous protagonistas. É a única historia que tiene. Sí, e se divagaba máis. Bueno, as outras teñen principio e fin, quero dicir, aos americanos quedan na playa estoupados e os alemáns volven para o frente, que é o seu. Quero dicir, todas teñen un principio e un fin, máis ou menos, pero esta en concreto ainda tiña outra trama máis, porque estos Krevinsky son, bueno, creveiros, non? Os que andan ás crevas, non? Os que recollen cousas, pero aquí en Galicia tamén estaba a xente que facía embarrancar os bancos para atracalos. Que hai moita tradición por aquí, que lle poñían os bois, os fachos, e iban por aí pola costa para que chocaran, e... Pois tiña un tamén, tiña como que o pobo da verbena eran esos que iban á costa de vez en cando a facer embarrancar e volvían. Pero, ao final dime conta que xa estaba moi barroca a película. Ten que ser outra peli, Esa xa tiña que ser outra peli, sí. No, ao final, si lle sacas o jugo a algunhas tramas, vale, 1 hora e pico para aguantar, e a película ten o seu ritmo máis lento, máis tal. Pero chegache para, se o desenrolas ben, chegache par de tramas, 3 para
para poder encher a cousa, digamos. Xa, se queres meter máis rollos, a veces queda demasiado. Bueno, de eso me digo. Tiña dúas preguntas para facer. Sí. Que me chama a atención o dos coreanos, non? Sí. Como chegan a ter contacto con vos coreanos e nos piden que veña de falar? E outra... No, espera, respóndoche esa primeira. Normalmente os festivales grandes, que son como unha especie de mafia, hai 5 festivales grandes no mundo: Berlín, Cannes, Toronto, non me acordo, San Sebastián e si, os de clase A que lle chaman e tal. Bueno, teñen copado así o rollo, entonces eles xa teñen como ojeadores, como os do fútbol, vamos, de levar cousas e tal. Pero estos asiáticos, que son máis raros que Dios sempre, van a cada país a ver as películas do ano. O sea, eles veñen ao Ministerio de Cultura, piden o listado, sentas ali unha tipa durante un mes a ver películas, ou durante 3 semanas, e, por casualidade, gustoulle esta e de España levou esta. Foi a única que foi daqui. Digamos que o festival era máis de cine asiático, non? O sea, o grosso, e de fora iban como 10 películas, unha alemana, unha canadiense, unha brasileira, e de España levaron esta. Gustoulles e levaron esta. Foi por eso. E a outra? A outra era se realmente a película tiñedes algún intención, se foi un divertimento ou de repente encontrachedes que o divertimento tiña máis enjundia da que pensabas. Escoitachedes todos a peli? Eu creo que unha peli como Krevinsky, se non hai divertimento, va a cousa. O sea, non creo que se dera feito así de entrada. E no corto era máis divertimento todavía. Cando empezou a parte económica do largo, xa empezou a ser menos divertimento. Pero, aínda así, eu creo que conseguimos levar hasta o final como divertimento. Se non faríamos estas presentacións con banda, con pasarrúas, con historia. Non adornaríamos desta maneira se non fora porque é un divertimento para nós. Que, bueno, neste caso saleu ben. Tamén podía ser unha desgracia, como decía. Tamén podía ser unha desgracia. Porque estas cousas... É un faro de 8 metros ao lado do Cabo Ortegal, con ventos de non sei canto, tens meter un actor conocido arriba e que aguante 3 semanas de pé mentre se roda, ou a aldea do final, que é en Portomarín, Ferreiro A, que hai un embalse, é unha aldea de Portomarín, da cola do embalse, que tamén ten unha historia cojonuda para contar, que foi en tempos de Franco, nos anos 60, cando anegaron, e Portomarín si se levou a iglesia pedra a pedra, pero as aldeas... Non, eu tengo un fotógrafo de ali fotos de xente salindo dos segundos pisos das casas coas cousas nas lanchas e eso ten tela. E a empresa, que non me acordaba quen era, se era Fenosa ou Endesa ou quen fora, que leva a presa, a mí non me aseguraba que nesos meses, o sea, que nesos días estuvera baixa de toda a auga ou non. Estuve indo 3 anos ali a ver, sabía que era setembro, porque a vacían toda durante o verán para que logo cas chuvias do inverno se volva a encher, pero non era seguro que estuvera baleiro nese momento. Complicado toda esa operación, porque aparte, non sei se vos fixachedes que no final da película eu rodei, a primeira escena que rodei da película foi cando se tiran do árbol, porque a presa tiña que ter algo de auga. Claro, porque eles se tiran, quero dicir, a chuvia sí que ten reforzo de efectos especiais e tal, pero a auga ten que estar. Feito, tiñamos un submarinista debaixo, dicindo, aquí hai un muro dunha casa e aquí hai outro. O árbol tiña 5 metros, e tiñase que tirar nun cacho así. Claro, entón, bueno, eu estaba no outro lado do río, na outra beira, me decía Miguel, a terceira vez que os mandei tirar. Pero bueno, era o primeiro día de rodaxe, a peli era nosa, non lle quedaba. E foi complicado eso, foi un principio fastidioso. Mira, falando deses festivales de clase A que dixecho, macro festivales, nós aquí en Porriño temos un que é o Festival de Cannes. Si, eu vou todos os anos. Si, pois era para dicir chisos. De feito, o corto de Krevinsky estrenouse ali, foi o primeiro sitio onde se estrenou o corto, no 2003. Bueno, non é que non nombrache, non... Non, e agora estou colaborando con eles,
Vou facer este ano un videoclip da banda Krevinsky precisamente para estrenar ali. Por iso era promesa que, vamos, te mirábamos por ali. Bueno, ali vou sempre, non te preocupes. Hai boa festa. Non hai problema. No, 3 semanas non, 7 semanas. 7 semanas, que é bastante, para non ter moito caro, é bastante tempo, Pero ti pensa que recorrer Galicia de banda a banda e as construccións e todo o rollo, eso é complicado, sabes? Porque ti pensa que outras pelis que ves están rodadas nun café, nun apartamento dun tipo, vale, sí, as súas complicacións, decorados, mellor ou peor ou tal, ou bueno, depende que peli con grandes tal, pero falo de grado medio español, hai moitas comedias que valen, digamos que 3 millóns de euros, ou 3 millóns e medio, e que están rodados en cafeterías, nun piso de alguén, e aquí estivemos construindo decorados moito tempo. A outro tipo especializado en facer os acabados, porque a mí todavía non houve ninguén que me dixera que ese faro non era de verdad. Claro. Os acabados, o tal, todo eso estuvo moi cuidado, non? Incluso os pequenos detalles. Claro. No, molábame un que aquí en Cabo Home, un roxo pequeniño que é moi bonito, ese é precioso, que pasa que era moi pequeno e non me daba o... Estaba aí e tal, se gustábame moito para facelo. E logo xa pensamos en Vilano alá, porque tamén tiña esa lengua de area para arriba. Bueno, ao final acabamos nesta costa, en casa e tal, foi así. E un pouco parece que hai como unha pequena, por decirlo de alguma forma, as castañas que xa están case maduras, e o millo ainda está como... Ai! Pero castañas, collímolas ali, E o millo está, o sea, hai 7 semanas de diferencia, pero estaban ali, A ver, non trouxen ouritos desde Japón, para poñer ali. O millo parece tempo de xuño, tranquilamente, as castañas son de fiñas da... No, pois o millo é de setembro, é de final. É claro, máis ao norte e tal, claro. No, a ver, incongruencias ten a película. Eu vou vos contar anécdotas, eu que sei. Todos os actores son galegos, menos os dous alemáns. Os alemáns viñeron de Berlín. Son dous tipos que fixen o casting por YouTube. Sí, foi así. Me mandei o papel, graváronse, mandaron, non tiñamos cartos para ir a Berlín e había que facelo así. Eu fixe un casting aquí de xente que falaba alemán, pero actuaba fatal, ou de xente que actuaba ben, pero non falaba alemán. Eu quería dar realismo ao tema. E o tipo chegou aí, un dos alemáns, o capitán, que o rubio xa era así medio tarao, Sí, porque as pelis que tiña eran todas así medio psicópatas, estaba así. Pero o capitán, claro, chegaron, imagínate, desde Berlín directamente a Santiago, colleronlos en coche, levaron para ali para a Punta da Ortigueira, e ali quedaron. Os tipos ali que, bueno, sabía o que pensaban, claro. Chegaron así, medio tal, fomos probar os uniformes ainda por riba, non lles cabía, bueno, a historia, houve que cambialos e tal. E o tipo xa empezaba, oye, que esta insignia non ten nada que ver cos botóns do tal, e hostia, macho, isto xa sabe a historia. E nada, leveinos xa a tomar algo por aí para que se relaxaran, cenar de algo, tal, un bo peixe dali, tal, veña un pouco de viño, tal, e tal. E xa cando estábamos aí ás 3 da mañá, xa medio liados, botas a chorar o tipo, o capitán, e eu, hostia, que lle pasa a este tipo? Entonces falo con él e me di, no, que me acabo de enterar que sale a canción de Lili Marlene na película, e ese é o single que me regalou o meu abuelo que era das SS, e eu, ai, Dios mío, armámola. No, con isto quero decir que os botóns, as insignias, que me decía, claro, por exemplo, non dimos conseguido un coche alemán de época, imposible, temos que meter un jeep americano, tuve que facer unha frase a propósito para pensar a historia. Quero decir, claro, esa semana eu non sei que estaba vendo aí na tele tamén, un día empezaron a botar unha película destas de alemáns de época, era Valkyria ou algo así, de Tom Cruise, bueno, unha así de tal. De repente veo un cuartel alemán e 100 coches alemáns aparcados, sabes? E digo, joder, que injusto é o mundo. Non dou atopado un, teño que meteros no jeep.
No, claro, pero que queira ver congruencias e incongruencias de... Non iba xa a que... ali cagáchela. Claro. Me chamaba a atención esa historia. No, pero isto teño explicado porque, claro, sempre che sale a veces un que sabe mogollón de Segunda Guerra Mundial ou de tal, ou... Digo, tío, si te quedache con ese capel non che gustou un carallo. Claro. No, está ben. Mira, as escenas esas grabadas en Pou, es ali en Portomarín mismo. Ferreiroa, unha aldea de Portomarín. Pero vamos, está a 5 kilómetros. Cuando los actores andan por las casas... Sí, eso está todos los anos, en setembro está así. Baixa auga e pódese ver porque están hasta as rúas marcadas, as casas casi, algunhas, bueno, xa viste, máis ou menos. A verdade é que... E os colores tamén os busquei porque, por exemplo, a erva é medio fluorescente, porque ao estar todo o ano debaixo da auga, sacan uns colores así, e incluso os castaños que quedaron aí, que están todo o ano debaixo da auga, tamén pillan un tono aí increíble. A fotografía preciosa. Sí, a foto, a verdade que moi ben. A primeira película que fai tamén o cámara. A ver, cando faz unha película, divides en equipos, non? Dirección, produción, e logo hai fotografía, hai arte, os decorados e todo eso, hai peluquería e maquillaxe, hai sonido, e hai... non se me olvide ninguén. Bueno, así vai, hai 7 ou 8 equipos. Pois 7 deles era a primeira peli que facían os directores. E a verdade que é un resultado increíble. Van con moitas ganas e ben cauzado todo cadrou ben. E todos, alegrome moito que casi todos, menos sonido, que non sei por qué, pero bueno, porque o sonido cando está ben ninguén se entera. Claro, cando está mal é cando... Pero todos levaron premio en algún festival destos que vos contaba antes que fomos. Todos... Faltaba eu, a dirección, que mudaron fai 2 semanas en París. Pero bueno, levou mellor película, levou decorado, maquillaxe, peluquería, todo. Desde que venderon unha sensación que produce a película, por lo menos a mí, a maior sensación así que me reviso foi estética. Unha sensación estética moi grande. E non só pola paisaxe, que por suposto, iso xa, non queres que estende, por todo. Sí. Home, realmente é un conto, non a película. É un trato de conto, non? É un contiño. Cando vou por aí, a película é un contiño. Pasa que creo que como un carameliño que ten un papel por fora tamén moi ben posto, non? Quedou aí ben todo o que arte, música, tamén a música para mí é un personaxe máis. Apoia mogollón de ben o recorrer deles, non? E esos ocos que hai, porque realmente é unha peli moi lenta. Para o que é o cine de hoxendía, estamos acostumbrados a este cine americano máis de golpeo, non? Continuo. Ten unha peli casi asiática, se me apuras, así... vai bastante lenta, vai tal, pero a música axúdalle moito a andar, digamos, non? Todo o tema na película. A mí o que máis gustoume é que, aínda que o fondo é triste, como di Carlos, realmente o fondo é moi triste, como está levada, como son os personaxes, non sei, tan inocentes, tan tenros, non? Fai que olvidar un pouco ese fondo. A música, todo leva... Sí, home, había momentos críticos como da morte da vaca, que creo que tamén os salvamos así, máis ou menos, porque había unha sensibilidade con eso, sabes? Que era como, hostia, non fagas que morra a vaca, ahora. Pero bueno, foise levando, como estar chovendo, con estos detalles que ten a película por aí medio poéticos que llevan alixeirando un pouco a cousa, non? Sí, creo que sí ten ese trasfondo un pouco triste, pero tamén se vai calmando con como eles son así, espontáneos, como reaccionan, como tal. Sí, están afeitos. Esa é a vida que lles tocou, quedaron morfos, apareceron al lado dun faro. Claro. Pero unha pregunta, hai moitos aí feitos históricos, non? Aí aparecen submarinos en lugares onde realmente na Segunda Guerra Mundial houbo, non? No, eso a mí me sorprendeu moitísimo, porque estamos facendo bueno, quixemos facer un making of que hai por aí na página de Crevis, que está o making of como se fixémoslo así narrado por nós e tal, por mí, e de repente chegamos ali onde se gravou a playa esta que se chamou Loiva en Ortigueira, pero chamase Loiva e tal, e resulta que houve un bombardeo ali de avión inglés a submarino alemán. Subiron por esos acantilados que vichedes, que son os máis altos de Europa, son acantilados de pizarra, ademais, super
altos, tal. E moitos aínda tuveron descendencia nese pobo. Aínda viven algúns fillos de alemáns que se xuntaron con mulleres dali de Loiba. Quero dicir que estes feitos históricos existiron, porque había tamén moita torreta de comunicación posta aquí, porque, claro, Inglaterra, Estados Unidos, Alemania, Francia, isto tamén quedaba aquí nun eixo moi tal. Me estuve documentando e lendo algúns libros que hai tamén de submarinos e de historias, sí que estaban por aquí. E o feito de que chegue un ruso, iso está basado en algún feito histórico? No, eso no. O ruso é unha creva. Chegou a María Crimeiro, namorouse isto que hai. E dai saliron estos dous enxendos. Foi unha creva máis. Que foi unha creva máis. E eles tamén, ao baixar da aldea negada, chegar ao faro, non deixan de ser outras crevas. Non é basado en nada... Como? Que non é nada... No, basado en nada. No, o que pasa é que quería unha excusa rusa para o rollo da música, de varias cousas que me gustaban. Bueno, yo no sé si lo puedes decir o no. ¿Qué presupuesto tenéis para esta película? Pues esta película la hicimos con 850.000 euros. Pero, como le dije antes a él, la media de una peli española, cualquiera, una comedia normalita, no hablo ya de Almodóvares ni de tal, suele ser 2,5 millones, 3, para que os hagáis una idea. De una comedia normal, ¿eh? Parece mucho, pero luego tamén empezas a botar números e a cousa vai aí. Sí, porque son... É un hobby que o mantes con outros ingresos ou realmente podes vivir facendo cine galego? No, eu traballo de outra... O sea, bueno, si che conto de que vivo... Esta non sei que é unha excepción que tuvo éxito, pero... Tanto nas crevas... No, eu vivo desto. Non do cine en concreto, pero sí de facer vídeos, videoclips, xente que me... Ahora mismo estou facendo 2 videoclips ao tempo e un documental. E vivo da música tamén, eu son músico. Este verán teño 9 concertos que me van a safar o verán. Toco de mercenario con Heredeiros da Cruz, toco con todo, Dios que se me ponte. Quero dicir, teño orquesta, teño a banda Krevinsky, toco con mogollón de xente. Quero dicir, e aparte, faigo todos os traballos que me veñen de tal, de audiovisual. E desto vivo. A película se leu ben, non é que fora unha ganancia de orte, pero tamén me mantuvo unha temporada. Bueno, hai que ir tirando así, é a corda floxa que xa non hai. Isto non é seguro, isto é que che mola e é así. Non hai grandes ingresos tampouco. Si te miramos por aí. Como? Que instrumento tocas? Piano. E non hai grandes ingresos a este nivel, pero bueno, primeira peli, moitos festivales, tal, bueno, habrá que seguir, xa me veredes. Ou non. A ver que pasa. Pero bueno, en Francia está molando mogollón. O outro día xa me veo unha tipa que quería poñer diñeiro para a miña próxima película. A ver, habrá que inventar unha película. A segunda parte, a terceira. Ai, non sei, non. De momento está estrenada solo en España. En cine, sí. En cine, digo. En cine só en España. Por eso ahora a partir deste último festival en Francia xa me entrou unha xente firme para estrenala en Francia. Pero, bueno, xa yo direi á prensa cando sexa. Eso está moi ben, para mí, por lo menos personalmente, porque de volta... máis por currículum que por cartos, non te vayas a pensar, pero todo axuda nesta vida, claro. Hai que ir vendéndose por aí. A modiño. Que? A modiño. A modiño, eso sempre. A modiño sempre. Estrenouse en algún sitio raro como Madrid, Valladolid. Sí, no, estrenouse en toda España. Que sabedes de que pasou? No, ben, foi ben. Sí, xa che digo, si Málaga este festival é o exemplo de Madrid, Valladolid, non é o de Galicia, me explico? É o cine comercial español, españolito por excelencia. Entón, aí gustoulles. Tamén é diferente, e eles están acostumbrados ao mismo cine, entón algo diferente, pois é como que artístico e este tal, e danlle esa categoría, eu que sei, mirarano de outra maneira. E empieza polo nome tamén. Claro. Pero sí que se estrenaba en toda España.
ao mesmo tempo. En Galicia aguantou máis tempo, tamén hai que decirlo. Co boca a boca, tamén nos cadrou ben a cousa, porque veo que ganar ese premio en Málaga, Tosar estuvo en Buenafuente, puxeron o tráiler, saleu no telediario da primeira, aquí estuvemos no Land Rover estuvemos 20 minutos, tocou a banda, entrevista, tal, toda a historia, bueno, iso queras que non, ao non ter diñeiro para promoción, casi foi máis promoción que pelis que teñen moito diñeiro para promoción, porque ao final é moverte, non? Ter un pouco de tino. O feito de estar Tosar tamén... Home, claro que axuda, joder. Pero bueno, tamén di moito del, non? Estar facendo pelis fora grandes e tal, e facer de Capitán América. E casi explotar. A locución inglesa é original, non? Sí, sí, no, fixo él, sí, no. Sí. Veu con un entrenador de inglés e tal, e faino, bueno, bastante ben, ten toque un pouquiño latino, pero está... Acento americano non tiña, No, xa sei. Sí, bueno, pero non pego por aí, como que lles fai gracia, non sei, puxen no Festival de Londres e fixolles moita gracia. Sí. Home, a mí gustábame que fora como real, sabes? O outro que vai con él sí que ten acento americano perfecto, o que está con él no submarino, os alemáns, bueno, que decir, evidentemente. Non, molábame que cada truc falara, porque tamén os idiomas, as linguas son un pouco banda sonora da película. A mí ofrecíame 18 copias máis en España se a doblaba ao español. E non quixemos. Sacamos 15 en vez de 32 para salvaguardar este rollo. Bueno, é a nosa película, hai que quererla. Porque doblado isto. Escribiste doblado. Eu non o vexo, Eu non o vexo, Tiña que ser así, creo que foi unha aposta que estábamos. Dúas cuestións, a primeira moi concreta. Canto tempo vos durou a rodaxe? Si, dixen antes, 7 semanas. Vale. Sí. E a segunda, estás a falar de, bueno, das estreas que tivestes en Málaga, fora de España... Sí, festivais, sí. Cal é a resposta, porque a descoñezo, a resposta da crítica española respecto da vosa película? Pois bastante ben, a mí me deixou tamén impresionado eso. En Málaga estaban todos os medios, pois nos daban ganadores do festival. A puntuación da prensa, El País, Radio Nacional, bueno, había 5 que son os que puntúan, nos daban como ganadores do festival, a prensa nacional. E bueno, eu que sei, aí xa sabedes que movidas hai. O director do festival, que era un director que se chama Vicente Aranda, dixo que non era unha peli española esta. Eu non sei por onde collelo. No, pero... Que sentido disso? Non sei, é que gustaríame atopar un día para preguntarle por qué. No, díxome... Estaba Verónica Forqué, que veu falar comigo, e o director de Gordos, bueno, de outra película española, Arévalo, tal, e me dixo... Nos tiramos pola túa peli, pero este dixo que non era unha peli española, que non era un tal, non sei por que lado collelo. Non sei, aí quedou a cousa. Tampouco me mola polemizar a mí, digo. Ademais, levándome o premio da diócesis, que queres que che diga. Con eso xa cubrimos o tema. Non sei por qué. Pero xa che digo, a prensa a ese nivel, ben. Logo na revista Fotogramas a crítica foi... falaba un pouco de lentitude na peli, logo poñía todo o que acabades de decir, de decorados, de tal, todo ben, falaba un pouco de ritmo, digamos, como ritmo lento, tal e igual. Tamén entras ou non entras, eu que sei. Tamén unha peli para ver en boas condicións, penso eu, Quero dicir, hai películas que igual aguantas máis no ordenador na cama, como se ven agora as películas, e tal e igual, que esta en grande, con boa calidade, proxectada en cine, gana moito, porque o ritmo é lento, pero ti te estás fixando en 5.000 inventos, paisaxes, movidas, e se che pasa de outra maneira.
Pequeno, unha peli máis de diálogos ou máis de acción, a vez máis fácil tamén, non? Porque xa vas... Esta sufre máis, creo eu, en Pequeno. É unha peli que sufre máis así. Bueno, por exemplo, o de Telediario da Primeira, que iso non sei se hai que pagalo ou non descoñezo como é a metodoloxía deso, si... A tipa quedouse pilladísima, a namorada da peli, fixo 2 minutos, que o presentou Ana Blanco cando vinha a valer a peli, o trailer xa dixemos, tías, falando solo da peli 2 minutos e medio nun telediario de 4 millóns de espectadores. E sin ter ninguna relación, nós con eles, nin coñecer a periodista, nin nada. Bueno, a reacción en xeral bastante ben, bastante ben. Non tiven críticas negativas, bastante poucas, sinceramente. Digo sincero, non é todo. E non aparecerá en esa... Falando do cine español, non aparecerá na... Ah, sí, hubo un que non lle gustou nada. Nada de nada. Que este me puxo a parir, sí. O Pumares, este, do pelo blanco. Sí. Carlos Pumares. Sí, Carlos Pumares, que estaba en Málaga, non lle molou nada e me puxo. Foi o único así que dixen eu, bueno... Eu digo, o programa este que hai na tele española, na tele televisión española, sobre cine español. Ah, sí, o que presenta a ti. Versión española. Versión española, sí. Aí non... Tencha que comprar. E compran agora o xusto e necesario, non sei. Aquí poñerase na galega, porque tamén é coproductora, pero no seu momento, non sei, debe estar a punto de poñela, porque xa pasa un tempo, non? Me parece que é un ano despois da estrella ou algo así. Pero na española non a compraron. Ainda a poden comprar, que está aberta esa mão. Un programa que sirve bastante. Sí. Que máis? Mares, que foi o que máis criticou da película? É que non me acordo ahora xa do negativo a parto. No. Que ten un blog, pero non escribiu sobre ela, né? Entón, que iso se pregunta. Non, men son sensibilidades, que, joder, non lle pode gustar a todo Dios. Será unha payasada a película, dirá, ou eu que sei, macho, non... Sabes, non sei, pero tampouco me preocupa, vamos. Joder, que se lle gusta a todo Dios tamén, xa me empezo a extrañar. Claro, ten que gustar a algúns e outros non. O sombrero de Krevinsky, que leva todo o tempo na película, ten... Esta sí que é unha boa pregunta. Ten un significado especial porque o fixistes así ou... Alguén sabe o que é o sombreiro de Krevinsky? Sí, No, é unha NASA portuguesa. Por aquí teñen que aparecer, non? Aparece na praia. Aparece na praia, non? No, porque claro, en Francia non aparece. E me decían, pero que leva na cabeza un misil ou que... Sabe, claro, porque así de lonxe non tal. Pois sí, xa topámola un día, estábamos paseando, estaba aberta por debaixo, e puxo a Miguel na cabeza así e dixo, hostia, vaya pinta que tes, tío. Foi para dentro tamén. Por aquí aparece de plástico. Esta é de plástico. De plástico. Esta é de plástico. Sí, había dicho. Son ilegales. Son ilegales as nasas, creo. No. Esa nasa sustituye son polveras, son para pescar. Sí, o pulpo, sí. Antiguamente eran de cerámica, eran de barro. Ah, vale. Eran de barro. Esta é de plástico, E ahora sustituíron unas por esas de plástico. Sí. Sabedes que o polvo métese no primer curato que atopa. Sí, xa sei. Vai atado a unha corda, tiran para arriba. Pois sí. Claro, por aí polo mundo sí que preguntan, claro, non teñen nin idea. E o que explicar, claro. Pero... Claro, queda igual, a mí malo. Fai no especial, claro, sí. Eu pensaba que era algo de un proyectil. Ves, hai moita xente que me di, parece unha bala ou algo. Claro. Ou que di que é de metal, e que, joder, como levar eso de metal toda a película. Claro, extrañábame eso. No, é plástico. Sí, igual hai na película ese... Xa cargar ca virxe toda a película queda maciza, Pero sabría por detrás. Sí, pero tiña un pouquiño rebaixado para meter esas fotos e historias, pero o ser era vamos, unha peza, Bueno, yo aguantado a Miguel aí. Por eso o premio, entón. Claro, o de Málaga. Aparte, o premio de Málaga da diócesis era unha virxe. Fomos con unha e volvimos con dúas. Eu fui a recollerlle ali o premio. Aí non sería... A verdade que foi a noite que nos deron os premios, o
este da diócesis dábano a mañá siguiente. Claro, eles son madrugadores. E eu, bueno, non fun de reenganche, pero casi, con gafas de sol e tal. Pero bueno, prometílles que ya iba a levar ao apóstol a ver si hacía o mismo que San Roque. Eso sí que yo prometí. Aí tedes un tema interesante que é o de autosedación, non? Tanto da bolla que sube baixa como... Sí, bueno, eso tamén é outro tema que se toca. Tampouco pensei nunca, pero logo sí que fan fincapé bastante o das enerxías renovables, non? Autosedación. Está a enerxía eólica e a eólica. E la das mareas. A da bolla, claro, a da bolla volvente baixando, que tamén a utilizamos. Eso é autoxeración, exactamente. Houve algún accidente, porque é unha zona peligrosa esa, non? Sí, non, tuvemos sorte. Cando comentabas aí precisamente da bolla, este Miguel de Lira... No, aí xusto estaba petando, ademais estaba a marea brava e cuidaba aí, pero non houve nada así que... un portazo, pero xa, non na costa, precisamente, arriba no interior. E os ouritos collíanos así na man, como se miraba aí, non? Sí. Sí? Sí, aí. De acá, yo sé. É que Miguel colle ourizos do mar, entón, máis ou menos, xa leva callo. Que se pode dar.